A folga indefinida do transporte convocada o pasado día 14 pola Plataforma de Defensa do Transporte de Mercadorías preocupa a cidadanía galega xa que está a provocar escaseza nos supermercados. Viñamos facer a compra e non hai absolutamente nada, pero nada. Pero veo que hai moitos estantes vacíos, sí. Esta situación está a repercutir en pescadores, gandeiros e produtores e exportadores de froitas e hortalizas que advirten de que se verán obrigados a paralizar a produción se a situación non cesa, agravando a falta de produtos nos estantes dos supermercados. Está completamente deserto, non hai produtos frescos, onde máis o noto é no produto fresco que é o que me gusta comprar día a día. Por exemplo, venía a buscar brócoli, no hai, fresas, tampouco las vi, la marca de galletas, bueno, una marca blanca que está muy bien, tampoco la veo. La verdad es que me acabo de fijar justo en los quesos, sobre todo. Y el paquete de por ahí que no me fijé bien qué era, pero ahora los quesos que iba a buscar y no había. O aceite, por exemplo. Sí, agua tampouco hai nada, embutido, carne, en xeral, casi nada. Esta situación tamén xerou alarmismo entre algunhas persoas que compran de forma desproporcionada para almacenar as reservas de alimentos nas súas casas. E ademais a xente tamén penso que se alerta e compra demais. Aínda que a plataforma convocante é unha asociación con pouca representación no sector, acadou unha gran movilización a través das redes sociais. Algúns transportistas non apoian a folga, pero pararon por medo, coaccionados polos piquetes.